Esta mañá tivo lugar a Comisión de Economía e Facenda convocada polo presidente da mesma, polo popular Rafael Domínguez. O fin desta reunión era que os técnicos do Concello explicasen o que aconteceu realmente co contrato do Servizo de Axuda no Fogar. Pros populares, esta mañá quedou claro que o realizado polo goberno local é irregular. Y simplemente decir que ha quedado claro que se ha realizado una contratación de una forma irregular con los servicios técnicos en contra, con los informes técnicos de Secretaría en contra, y que esto puede generar una inseguridad. No entiendo cómo un alcalde y un gobierno pueden tratar con tanta frivolidad un contrato tan delicado como es el contrato de la ayuda a la dependencia, del servicio de ayuda en el hogar. Cómo se puede tratar con tanta frivolidad las necesidades de 160 familias, de 160 usuarios que hay en Pontevedra, porque les digo una cosa, el Gobierno sabía desde el año 2011 que en el 2016 vencía este contrato y que podían hacer una prórroga o prórroga y media. Dende as filas do PSOE non entenden como se puido chegar a unha situación así. Demandan o cese ou dimisión do político ou políticos que permitiron chegar ata este punto. Agustín Fernández falou da incapacidade absoluta de xestión do goberno local e da nula sensibilidade. Como pode importar tan pouco un tema tan sensible como é a atención a persoas dependientes? Como se pode chegar á situación que se viviu a semana pasada de un servicio que remata, facer un contrato menor durante 5 días, buscar unha empresa que se ocupe durante 5 días para poder ahora sacar un procedimento negociado, ollo, de 700.000 euros, que non é cousa menor, non? Entón, estamos a falar dunha incapacidade absoluta para xestionar as cousas e deixalas para a última hora, non? Dende a Marea de Pontevedra creen que este feito deixa en evidencia que o goberno actual non é capaz de levar a xestión dunha maneira axeitada e que para facelo debería pactar con outros grupos. Hai demasiada tendencia no grupo de goberno a levar os temas aos minutos de desconto, non? Que son minutos que se transforman en horas e mesmo en anos, casi como para Sanero na Armenteira. Finalmente pedíronlle papas a unhas cuantas empresas e resolveuse desta maneira improvisada. Pola súa banda, dentro do goberno local, din que non hai nada que rascar en relación a este asunto, que os 160 usuarios teñen garantido o servizo e as 90 traballadoras tamén teñen garantido o seu posto de traballo. A cuestión fundamental é que, digamos, o PP pensou que pillara un filete e o que pillou realmente foi un oso. Entón, claro, eso foi o problema. Entón, claro, están aí a insistir no mesmo tema. Cando Raimundo González dixo esta mañá que coa contratación deste servizo se garante o seu desenvolvemento con total normalidade, que conseguiron a prórroga das traballadoras e que, ademais, tamén conseguiron que quen presta servizo sexa unha empresa local de Pontevedra.